Vamos a quitar e supoñer que este sea unha langosta. Pero ese de verdade. Este de verdade. Pero é un bicharraco. Este foi capturado Pero nas Rías Baixas. dixerme que traías cousas que non eran de verdade. No, eso é un cebo. En realidad boi. hai que traer cousas reales. Un boi. Un boi. Bien, hubiéramos podido traer unha langosta, pero está en veda. O 30 de septiembre cerrou. Sería feo. Non é correcto e hai que ser correcto e respetuoso. Pero gracias pola cinta aislante. Bueno, hai que poñelo porque isto ten, Claro. isto ten moitísima forza. Si isto en vez de ser un boi que vale Sí. 15-20 euros fora unha langosta, Sí. bueno, pois entraría. Normalmente as nasas deles son un pouco máis grandes, se trae entre 10-12 langostas, fagadevos a idea de 40-70 euros, moi ben. Pero si entra un polvo, O sea, a langosta está aí metidiña, non? está aí metidiña un pouquiño máis grande. Na nasa. Na nasa. A langosta por aquí non sai, obviamente. Pasado un tempo está estipulado que sí. Pero o polvo sí que entra por aquí, entra por aquí. come, porque come esta bichería toda. Correcto. É de pico fino. É de pico fino. E marcha por aí, está a mesa posta, o En polvo. marcha, este é un restaurante submarino. Come e deixa a casca, E Sauro. deixa a casca. Entón, que ocorre? Chegan os mariñeiros británicos, bueno, E atopan isto. E atopan isto. Todo O primeiro baleiro. non era problema Julio Agosto porque fixeron o agosto, había mariñeiros 10.000 semana. Pero ahora que queren facer o agosto con isto, teñen un problema moi gordo. Pero o problema vai máis alá, porque hai unha gastronomía local. Ali existe unha cultura en onde chegas e, bueno, van a certos portos, como pode ser Birway. Bueno, Brixham é o lugar por excelencia de reparto e de logística dos pescados e marisco do Reino Unido. Entón, hai toda unha serie de turistas que van, visitan os lugares e comen. Cal é o problema? Unha langosta, sabedes canto... Saca o bichiño, mentras fala, saca o Unha bichiño. langosta- Queremos ver, pon aquí na bandeja. Unha langosta canto tarda en ser comercial? Canto. Canto. 5 a 7 anos. Mi madriña. Que significa? 5 ou 7 anos. 5 ou 7 anos. Que significa? O problema é doble. Se o polvo lle marcha, hai lugares que desapareceu as capturas un 80%. Non toques. Eu sou moi de terra dentro. Marcha o polvo. Sí. Isto desapareceu o 80%. A que se dedica? Claro. É un problema no Que é un solo. problemón, Un problemón. Cuidado, Imaginadevos que nos falta a centola, que Claro, nos falta a cuidado, nécora, esa gastronomía local, non só o mariñeiro, esta é toda unha cadena moi ben infraestructurada onde todos pois somos parte e arte. E o problema é doble, agora vense que si pasa, claro, están pensando xa en, bueno, meter naves, facer a logística, pero non se atreven. Por qué? Porque se o polvo marcha, inversión fallida. Sauro, non me despistou da solución que te has que dar, pero antes ainda temos que ver un